para continuar con esta intensa xornada, no? que nos está dando tanta información e tan interesante, temos agora a Ana Cobo, que é unha psicóloga do Centro de Información da Muller de Ferrol, que tamén vanos a completar un pouco todas estas miradas para coñecer máis, acercarnos máis e facer un pouco de prevención en torno ao fenómeno da sumisión química. Cando queras, Ana. Bueno, moitas grazas a todas e a todos os relatores, ás tres universidades, darlle os parabéns. Non sei se me escoitades. Sí, Ana, Sí, perfecto. Sí, vale, perfecto. Bueno, eso, dar os parabéns ás tres universidades por unir esforzos para visibilizar, para informar e para formar neste asunto que parece que os datos que manexamos, bueno, pues parece que van en aumento, bueno, por diferentes causas que vou dar unha pincelada así por riba na miña presentación. Ou intentar axustarme ao tempo e non repetirme demasiado. Bueno, no Centro de Información de Mulleres hai varios en toda Galicia. Quero decir que é como a fase post, ¿no? Primeiro estábamos coa prevención nos locales de ocio, despois na parte máis sanitaria e de valoración, e logo estaría a fase de reparación das vítimas. Bueno, aquí entrarían os CIMS, entrarían tamén outros recursos dos que falarei ao final da presentación. Bueno, así supoño que, bueno, xa vimos un pouco que é a violencia sexual. Quero facer fincapé que a violencia sexual é unha parte da violencia de xénero. Hai pouco na lei que poño aí, 2022, bueno, pois se amplía o que se consideraba violencia sexual, se modifica o Código Penal, bueno, por moitas cousas que sabemos, no? Que sucederon hai un tantos anos. Entón, hai diferentes violencias sexuais, no? Temos no imaginario colectivo, pois, a violencia sexual e nos ven á mente basicamente o que é unha violación, no? Pero, como decía Maya, hai diversidade de violencias, moitas son como normalizadas e aceptadas, ou aceptadas con resignación, porque molestas, pero que seguramente que non causan un trauma, como pode causar unha agresión sexual, violación, pero que son como necesarias para que estas violencias sexuais cada vez sexan máis frecuentes e máis violentas. Perdón, Ana, pero non estamos vendo a presentación. Non sei se estás compartindo. Sí, estou compartindo. Pois intenta compartir outra vez. Agora sí. Vale. Bueno, vou poñer a definición, que non a leín, bueno, a definición que está na Lei Orgánica 10/2022 de Garantía Integral da Liberdade Sexual. Bueno, é simplemente a poder consultar a lei para un pouco concretar. As violencias sexuais que poño na presentación son, como vedes aí, saqueinas así, collen directamente da página web de Geoviolencia Sexual, que vos invito a que visitedes porque teñen documentos interesantísimos. Bueno, hai un abanico inmenso, no, de violencias sexuais. Moitas son a base para quero dicir, ao final a sociedade normaliza, como decía Maya, moitas destas violencias, non? O acoso sexual, o acoso callejero, matrimonios forzados. Hai que visibilizar todas elas, non só a que temos nos imaginarios colectivos. As ciberviolencias sexuais, a pornografía, o material de agresión sexual a menores, a prostitución e trata sexual, bueno, feminicidio con componente sexual, bueno, todas elas, como falaba
ao principio da xornada, a malla, hai no noso imaginario, poño aquí a Caperucita Roja, porque eu me inventei eu, non ten base científica, é o síndrome de Caperucita Roja. Quero dicir, todas as mulleres xa, cando somos pequenas, xa nos están avisando de que non podemos ir a certos lugares en certas horas, solas, incluso ainda cando vemos as mulleres, ¿no? Pero vamos solas, porque hai un lobo feroz, eu penso que hai hai moitos perigos, ¿no? En certas horas, certas rúas, certos lugares, ¿no? Con eso vivimos todas as mulleres todo o tempo, non polo día, pero sí cando chega a noite, e se non pensade un pouco cando tedes que facer un traxecto, como sabes de forma natural por que lugar seguro podería ir, non? E se sentimos uns pasos pola tarde, atrás, tal como nos sentimos. Bueno, iso é co que vivimos, pero temos como interiorizado e asumido e vivimos con eso de forma resignada, ¿no? En fin, o que poño aquí un pouco é para ser conscientes de que toda esta violencia, este incremento de violencia, ten un caldo de cultivo, non é unha cousa que como COVID, ¿no? Que xurde así, pum, de repente e nos aparece eso, non, hai un caldo de cultivo, hai un consentimento da sociedade en xeral, moi subliminal, pero bueno, aí vemos nas estadísticas, por exemplo, que cando se fan estadísticas importantes que están publicadas no Ministerio de Igualdade, que, por exemplo, 74% das entrevistadas que son maiores de 16 anos declaran ter sufrido comentarios incómodos, xa non vamos a violencias máis graves. En cambio, o 23% dos varóns recoñecen ter realizado comentarios incómodos ás mulleres. É dicir, hai un 50%, ¿no? de incoherencia, ¿no? Porque as mulleres sinten comentarios incómodos, pero os varóns non entenden que eses comentarios poidan molestar as mulleres, non? Hai que facer unha labor tamén de sensibilización e de formación, por iso estas xornadas son fantásticas para iso. Tamén o espellismo da igualdade, que parece que con tantas leis, con tanto discurso, parece que si que acadamos toda a igualdade formal e, polo tanto, bueno, pois que xa non temos desigualdades, discriminacións e os discursos tamén negacionistas tamén están facendo moito dano neste sentido, non? Logo, a persistencia das relacións todavía conservadoras e tradicionais, os mitos do amor romántico, cando as mulleres dicen non, bueno, hai que insistir porque en realidad non queren decir non, poderían, ao final sí que queren, pero hai que insistir un pouco, bueno, e aí están os desacordos. Logo, a mercantilización do corpo das mulleres, a obxectivación e a deshumanización, que se fai moito na pornografía, como decía Maya, xa non é unha cuestión de sexualidade, é unha cuestión de violencia, a pornografía que se ve de forma masiva, hoxe en día, a través dos teléfonos móviles, das pantallas, e a edades moi tempranas, tratan o corpo das mulleres, tratan as mulleres, non o seu corpo, senón como se fora un obxecto, e o dispoxan de humanidade, o cal non hai empatía, ¿no? con ese ser humano. Bueno, e todo isto sucede, bueno, para esta foto de Dolce Gabbana, bueno, representa en realidad unha violación como algo atractivo, ¿no? Como algo erótico, pero é unha violación, ¿no? En toda regla. Bueno, poden ser a web de pornográfica, en citas en España especialmente, o acoso de calle, ¿no? Que estamos tan acostumbradas, agora menos, a verdade é que antes, eu cando era máis nova, para pasar por un sitio onde houberan os andames, unha obra e tal, bueno, pois eu pensaba algo chivan, ¿no? Pero agora, bueno, eso afortunadamente está cambiando. Bueno, os discursos de
odio e os discursos que se naturalizan, ¿no? De grandes magnates, non estamos falando de calquer persona pola rúa, senón que discursos que teñen unha repercusión mundial e homes con moitísimo poder, que, bueno, que tamén, que decir, todo isto, por exemplo, o Wesley, cando se destapou o Me Too, es que un montón de mulleres que estaban caladas porque tiñan medo, porque se sabía que non era políticamente correcto denunciar estes abusos, non? Bueno, e outros máis do noso país, do noso estado, bastante recientes que marcaron, estamos falando ademais de ocio nocturno, marcaron de forma así bastante forte e cambiaron incluso no caso da manada de San Fermín, incluso leis, non? E logo, bueno, quería recordar un pouco tamén o inicio así de falar deste tema máis de forma contundente e tal, as nenas crimen das nenas de Alcácer, foi no ano 1992, pero marcou así como inicio de como deberíamos de tratar estes asuntos e como non deberíamos de tratarlos nos medios de comunicación, non? E vemos recentemente tamén asesinada, non? O que se chama feminicidio por agresión. Bueno, e máis en concreto no meu ámbito, quero indicar que a violencia sexual, como xa no imaginario colectivo, como estábamos falando antes, ven sendo un trauma, non? E un trauma quería poñer aí que a veces se fala de trauma, de calquer susto pode ser un trauma, non. O trauma é un evento no que chega a peligrar a supervivencia dunha persoa ou no que a persoa sente que pode morrer. Iso pode ser un accidente de coche, non? Un accidente de avión, ou pasar unha situación nun avión de perigo de morte. Ou o trauma tamén pode ser que non supoñan un risco para a vida da persoa, pero pon en perigo o autoconcepto da persoa, as súas cresas sobre si mesma, os demais e o mundo. Aquí estaría englobada, cando non hai un perigo de morte, pois o trauma que sucede tras unha agresión sexual. As consecuencias son infinitas. A partir deste momento, a vida da muller, a vida da persoa, xa non é a mesma. Hai un montón de trastornos que poden suceder, especialmente se non por ser parte vítima, a actuación das profesionais dende o primeiro minuto, ¿no? Como veremos na seguinte diapositiva. En fin, que hai un antes e un despois cando sucede un evento traumático como este, ¿no? Factores que influen nas consecuencias, influe que a idade da persoa, ¿no? Canto máis novo, a personalidade, pois hai personalidades así un pouco máis sensibles, máis emocionalmente máis lábil, que teñen unha autoestima baixa, pouco autocontrol, estilo de vida non saudable, máis aillado socialmente, que teñen menos ou máis resiliencia como esa capacidade para sobrepoñerse ás adversidades, apoio social fundamental. Logo tamén influe o tipo de evento, os eventos críticos repetidos ou de longa duración producen maior dano. Isto tamén vale para a violencia sexual, pero vale tamén para a violencia de xénero, exactamente igual. A actuación da vítima, se a vítima pode reaccionar ou pode intentar facer algo, o dano é menor. Nestes casos que estamos abordando hoxe de violencias sexuais, hai vítimas que se quedan paralizadas, ¿no? Como recordamos
no caso da violación de San Fermín, se quedan paralizadas. Sucede unha estrategia que ten o cerebro cando a emoción que temos que sentimos é demasiado grande, o cerebro fai un corte e nos disociamos, non? E nos desconectamos un pouco do corpo e do mundo, do que está sucedendo, porque non podemos aturar esa emoción inmensa. Logo, disponibilidade de apoios, ser coidada, como decía Francisco, ser coidada, protexida e atendida con delicadeza, transmitindo calma, seguridade, é fundamental neses primeiros momentos. Ata as 72 horas posteriores ao evento traumático, fundamental a asistencia profesional axeitada, reacción inicial de familiares e amizades e disponibilidade de rede de apoio. Iso vai marcar como a persoa vai a recuperarse. O acompañamento psicolóxico, neste caso, para que vos fagades unha idea, podería ser, imaginadevos que sucede unha agresión, o persoal da sala nocturna, do ocio nocturno, fai efectivamente o seu labor según un protocolo que xa tiñan implantado, acuden a víctima ao hospital, a un centro médico, lle realizan as exploracións e collen as mostras que comentaba Francisco e seguidamente, como van a chamar a policía, a Garda Civil, forzas de seguridade, que son elas as que logo tamén se falan co xulgado, e se debería, aí nese momento, avisar ou derivar a un centro de información de mulleres, neste caso, ou é verdad que hai servicios sociais en concellos, personal tamén cualificado, pero estamos falando de algo que é tremendamente especializado. Non todos os servicios sociais poderían atender este asunto, pero se debería, polo menos, poñer en marcha que os utilizados, que serían os centros de información a mulleres, tratar coa víctima e prestar o apoio, respetando eses tempos. O acompañamento psicolóxico é complicado, son as persoas poden non querer ir ao principio, hai que respetar eses tempos, cando están preparadas para falar ou para que lles falen deste asunto, pode ser meses despois, hai vítimas que poden falar deste asunto 20 anos despois, depende de moitos factores, non? O que pretendemos dende a psicoloxía sería, o respeto dos silencios, transmitir seguridade e serenidade, iso tamén é importante nos primeiros momentos de atención ás vítimas, porque un sinte que o mundo se rompeu, e necesita agarrarse a algo que este calmado, sereno, e que dé unha sensación de seguridade e de protección. Unha orientación temporal e espacial, o fomento de autocuidado, quero dicir, esas rutinas de sono, comida, descanso, exercicio moderado, quero dicir, paseo, é fundamental recuperar, porque esa persoa ten que recuperarse a si mesma, de sufrir unha ruptura, entidade total, e a partir da psicoterapia é no que nos centramos, de construcción deses sentimentos de culpa e vergoña que están sempre presentes neste tipo de delitos. Cambiar a narrativa do trauma, iso é o máis complicado, quizáis, pero teñen que poder entender ese evento, darle un sentido para continuar a vida e enfocarse para un cambio, restablecer as relacións interpersoais, porque nese momento, con ese evento traumático, se perde a confianza no mundo, en calquer persoa, e hai veces que, como decían
os meus compañeiros relatores, normalmente, a maioría das veces, o agresor é un conocido da víctima. E iso é un dos factores que agrava o estado da víctima, porque, claro, se é un amigo, aí se rompe a confianza total. Diminuir ou eliminar pensamentos disfuncionais, conectar outra vez con tempo, con desejos, objetivos e prioridades persoais anteriores ao momento. E isto pode durar, pois non sei, anos, pode durar meses, pois depende de moitas cousas, non? E incluso da vida que o que lle para a vida despois de tal. E tamén do proceso judicial, etcétera, etcétera. Bueno, quería que souberades que existen programas de intervención terapéutica con mulleres que sufrieron violencia sexual, especialmente tamén dende os fins derivamos a ese programa de intervención, porque está formado por profesionais moi especializados na materia e un programa autonómico. E entón, bueno, pues cando vemos conveniente, pues tamén derivamos aí. No xulgado, no caso de que a víctima acude ao xulgado, ali tamén hai profesionais da psicoloxía, do traballo social, que apoian, que eso está a 6 veces na semana, os 375 días do ano. Os centros de información a mulleres de Galicia, que están repartidos por todo o territorio galego, servicios sociais comunitarios, que tamén deberían, se non poden eles abordar isto, deberían de orientar a persoa a donde poden orientalos. E logo quería indicar que hai un proxecto, porque todavía creo que non está en marcha, creo que este ano o plazo en decembro de 2024, deberían de poñerse en marcha en todo o territorio estatal, en toda España, e aquí en Galicia, nas 4 provincias, supoño que será xa no hospital, supoño que Francisco saberá disto, bueno, pues centros de crisis 24 horas para víctimas de violencia sexual, ¿no? Isto prestará asesoramento, información e apoio sen necesidade de denuncia, ¿no? A veces costa denunciar porque costa asumir, costa entender o que lle pasou a unha mesma, cando hai sumisión química todavía é peor, a confusión é maior, e a veces non se sabe como abordar este asunto. Entón, nestes centros de crisis, polo menos van a orientar a víctima e acompañala pois na súa decisión de denunciar ou de denunciar máis adiante ou de non denunciar. Iso xa depende de cada persoa. E, bueno, aquí en la zona de Ferrol, parece ser que aquí se vai ubicar o Hospital Novo a Santos, bueno, se abra pronto. E nada, por último, para rematar, nada, vou poñer aí unhas referencias, bueno, para que miredes, bueno, hoxe en día está todo na web, pero, bueno, volvo a repetir que a página web de Geoviolencia Sexual ten artículos e información e gráficos moi interesantes. Bueno, e nada máis, que non quero tampouco pensarme moito do tempo. Alciñas. Moitas gracias, Ana. Moitas gracias. Non sei se hai no chat algunha pregunta. No chat sí que dicen que lles gusta moito esa analoxía que fixeches con Caperucita Vermella, Carapuchina Vermella, e despois esa recomendación do documental que está en Netflix, que non está sola, que é certo, que donde se retrata moi ben o punto de inflexión que supuxo tanto na sociedade como no marco xurídico español do caso da Manada, non? E da rapaza que foi moi valiente e realmente escribiu a historia do noso país coa súa denuncia e despois con todo o que hubo, no, de sentencias revisadas e todo iso. Non sei se, Ana, como valoras, en cambio, o caso máis reciente, no, este futbolista Dani Alves.
Sí, ponía aí a foto de Dani Alves e además busquei unha foto como unha persona exitosa que é, ¿no? Bueno, o poder, ¿no? O poder, neste caso masculinizado, ¿no? Do mundo do fútbol. Bueno, aquí neste caso a verdade é que é un caso para analizar dende o minuto 1. Porque a víctima, desde o primeiro momento que sucedeu isto, xulgouse a víctima. Se recordades nos medios de comunicación, isto sucede sempre cos crimes e cos delitos de género. Non sucede cando alguén denuncia un atraco, non, que lle roubaron a carteira na rúa, a policía non pon en dúbida ese relato que está facendo, tal, pero cando somos as mulleres que denunciamos bueno, delitos ou violencias que sofrimos tal, bueno, sempre se busca ese interés rentista, ou, bueno, ciertos así estereotipos que hai en relación a eso. Hai que, nese caso, claro, era un futbolista de éxito, pois con diñeiro que ten, que os abogados que contrata, pois son gabinetes potentes, ¿no? De abogacía. Bueno, aí se empezou a valorar tamén, que me parece fundamental, a labor do persoal dun local de ocio. Neste caso, grazas a esa actuación estupendísima do persoal que traballou ali, bueno, pois a víctima poido completar o seu proceso, no, de relato que crean nun primeiro momento fundamental para poder recuperarse, no? Se non te creen xa nun primeiro momento, se os camareiros dese local, ou non sei se eran, bueno, non sei que eran, pero bueno, se nese primeiro momento non a creeran, ela salira por ali, seguramente a súa recuperación psicolóxica sería moitísimo peor. Seguramente se iría para casa, seguramente, quero dicir, tiraría a toalla, porque xa costa a unha mesma creer o que che pasou, tanto máis se por riba non te creen, non? A xente que está ao teu alrededor. Creo que é un caso que tamén deberíamos ter moitas conciencias e acabar con esta cousa de non vamos a creer a la víctima. Bueno, mira, por lo menos a dúbida, ¿no? O beneficio da dúbida e esta presunción de inocencia me parece fantástico, pero presunción de culpabilidade tamén, quero decir. Non que só faltaba, ¿no? Sí, a verdade que foi brutal. Sí, aí tamén hai que poñer en valor o protocolo, non, que tiñan xa no ocio nocturno en Barcelona, que como comentou a Amaya, non, que xa en Cataluña parece que estaban actuando ese tipo de protocolos e agora empeza a estenderse, pois, por exemplo, aquí en Galicia, en algunhas cidades empezan a aplicalo e eu creo que ter protocolizado un pouco que pasos tes que dar facilita, favorece e de algún xeito pois pode axudar, non, a denuncia e a que actúen todos as axentes que están implicadas, pois, en saber que se debe facer a primeira fase, segunda, etcétera, non? En ese sentido, claro, aquí, creo que foi positivo. aquí o Consello vai empezar agora, bueno, a animar os locais de ocio nocturno a que tamén hagan esta formación e tal para tamén adherirse ao protocolo que sacou recentemente a Secretaría Xeral de Igualdade, porque, bueno, empeza agora a época estival, ¿no? E se nos gusta máis relacionarnos, e, bueno, creo que xa o feito de que o protocolo este nun local e que haxa cartéis informativos e tal, como avisar, ¿no? De que aquí non vamos tolerar certas conductas nin discriminatorias contra as mulleres, nin LGTBI fóbicas, nin nada, ¿no? Me parece importantísimo tamén complementar esa labor dos puntos violeta para verbenas e para outro tipo de empresas. Fundamental. Bueno, pois moitas grazas. Antes de levantar a Águeda, perdón, temos un comentario no chat
que di Ruth Gómez comentaba se vi vostede un cambio na reacción social entre o caso da Manada e o de Dani Alves. Eu, sinceramente, teño que decir que non. Teño que decir que non. E que houve un cambio cando foi da Manada, foi algo, claro, porque aquilo foi oficial, o sea, que andaba o CEO, houve un cambio de legislación nese momento, en canto a abuso e agresión sexual, que foi un avance importante, pero neste caso creo que os medios de comunicación xogaron totalmente en contra da credibilidade da víctima e houve sempre aí como un suizo, ¿no? Que porque ela entrou, quiso entrar no cuarto de baño. E por que quería entrar no cuarto de baño con este tipo, ¿no? Se non iba a facer nada. Creo que temos moito que cambiar nas mentalidades. E creo que hai discursos na televisión e nos medios en xeral que non se deberían de permitir. Creo que conducen os moderadores e as moderadoras que conducen certos debates, creo que deberían de cortar eso, respetar o que teña sucedido. Se non o creen, pois, bueno, pois habrá que esperar o que se decide nos tribunais e tal, pero as vítimas non poden ser constantemente cuestionadas porque logo nos costa denunciar calquer tipo de situación porque en realidad a sociedade sabemos que nos vai xulgar. Entón, e iso sigue sucedendo. Entendo que sí que houve seguramente un cambio, gracias ao movimento feminista tamén, pero creo que queda moitísimo. Por certo, ademais dese documental que sinalades aí no chat, da Manada, hai unha serie, supoño que a tenéis visto, preciosa, non me recordo en que plataforma está, que é Creedme. De verdad, vos la recomendo e é precisamente do cuestionamento do testimonio dunha vítima de violación, bueno, por unha serie de estereotipos a ela. Vos la recomendo moito. Bueno, xa a última cuestión, porque senón nos estendemos moito, que nos plantea Iria Vázquez, se di que quere sinalar que os protocolos precisan sempre de formación en estudios de xénero das axentes que o teñen que aplicar, senón adoitan ser papel mollado. Por iso as institucións teñen que facer protocolos máis formación. Eu creo que estamos todas de acordo, claro, ¿no? con ese tema. Totalmente. Bueno, pois moitísimas gracias, Ana. Gracias a vos. Gracias.